Radio Carcamán, a radio do Colexio CEIP Torreilla. Bos días, estamos na Radio Carcamán. Os nenos e nenas de cuarto gañamos o primer premio de segundo ciclo do concurso. E ti, que pensas sobre a igualdade? Fixemos un conto entre todos e todas titulado Xaime, o heroe da igualdade. Onte fomos recollelo a Pontevedra. Déronnos un diploma, uns libros e un vale para unha actuación musical. Cando íamos recibir o premio, estábamos tan emocionados que esquecemos o discurso que tiñamos preparado, pero agora vamos a contárvolo. Os nenos e nenas de cuarto estamos moi felices por recibir este premio polo noso conto, Xaime, o heroe da igualdade. Traballamos moito e foi un momento moi bonito porque estivemos moi unidos cando xuntamos as nosas ideas e saíunos este conto tan chulo. Así sabemos que todos e todas somos mellores se traballamos xuntos e podemos conseguir a igualdade de xénero. Queremos agradecer a nosa titora Mónica por apuntarnos neste concurso e acompañarnos cando necesitamos. Tamén a Zaira por montar o noso conto, aínda que estivo pouco tempo connosco. Recordade sempre a Xaime que foi un valente e que todas e todos podemos ser como el para cambiar o mundo. Moitas grazas. Adeus!